Bueno, xa se falou aquí onte moito deste epistolario, do epistolario cruzado entre Otero Pedrallo e Francisco Fernández del Riego, e eu todo o que podo dicir, despois de moitos anos lendo cartas, é que é un epistolario moi peculiar. É unha cousa, dende as primeiras cartas vaise percibir entre eles unha relación moi peculiar. Loli falaba todo o tempo de relacións amicais, eu estou completamente de acordo. Os grandes epistolarios que conservamos, e afortunadamente conservamos moitos, aí a Fundación Penzol, non? Onde todos bebemos en este sentido, falan de grandes amizades. No caso de Otero Pedrallo e Francisco Fernández del Riego, eu creo que hai que dar un paso máis. Non solamente é unha relación amical, sino que por moitos momentos é unha amizade tan íntima, que casi bordea, pois non sei, o filial, non? Hai unha relación moi estreita entre os dous. É un epistolario no que realmente levamos moito tempo traballando. Eu, cando estaba redactando o meu traballo para este curso, rebobinaba cando empezou todo isto, e eu creo que foi en decembro de 2014, era Víctor Freixanes o presidente da Fundación Otero Pedrallo, cando nunha reunión anual da Fundación, o profesor Xesús Alonso Montero, que daquela era presidente da Real Academia Galega, no último apartado da reunión, en suxestións e preguntas, pois sinalou que el tiña unha carpeta con cartas que o propio Del Riego lle entregara, cartas entre Del Riego e Otero Pedrallo, e que el, de algunha maneira, se comprometera a editar. Tamén neste sentido, este epistolario é un pouco peculiar, porque conforme eu non tiña nin o permiso de Otero Pedrallo, nin o permiso da súa nai, cando se publicaron cartas a nai, neste, ou o de Filgueira Valverde, ou agora todas as referencias que leva feito Loli a tantos epistolarios, facémolos en o seu consentimento, non? Estamos lendo algo que non está dirixido a nós. Pero neste caso, Del Riego, bueno, abrira a porta a don Xesús para que se publicaran parte das súas cartas. Aquel mesmo día, don Xesús entregoume unha carpeta azul que contiña 77 cartas, 57 delas de Otero Pedrallo e o resto de Fernández del Riego. E foi a miña o meu primeiro contacto con estas cartas. Na diferencia nos números, de 57 cartas, soamente 20 eran de Fernández del Riego. Isto vai ser eu creo que don Ramón é un gran epistológrafo, unha persoa que escribe moitísimas cartas, é totalmente sorprendente. Todos os epistolarios que eu coñezo onde Otero Pedrallo está polo medio, sempre é el quen ten máis cartas. É probable que sexa porque a persoa que recibía as cartas ten conciencia de que don Ramón é o patriarca das letras, non? O sea, a súa palabra escrita vale, e conserváronse as cartas. Este, como todos os epistolarios que eu coñezo, é un epistolario tamén incompleto, no sentido de que sabemos que faltan cartas. Sobre todo, faltan cartas de Fernández del Riego, moi probablemente porque don Ramón non se preocupou demasiado de conservalas. Cando don Xesús me deu aquelas 77 cartas, eu sentín primeiro moita responsabilidade, porque supuña empezar a traballar nun proxecto con el, e despois unha gran alegría e moita curiosidade, naturalmente. Unha vez que se transcribiron e se anotaron as 77 cartas, ambos sospeitábamos que era imposible que aquelo fose todo o que había. Fomos a Penzol, que é a custodia dos documentos, dos fondos bibliográficos dos dous correspondentes, e atopamos un número moito maior de cartas. Eran 347 cartas de don Ramón a don Paco e outras 104 de don Paco a don Ramón. O sea, si dividimos o epistolario, son casi 450 cartas en 4 partes. Un cuarto son de Del Riego, o resto son de don Ramón. Non houbo razón ninguna, fixemos unha escolma destas 450, parecíannos moitas, e o que fixemos foi unha escolma que rondaba aproximadamente as 300 cartas. Anotáronse, transcribíronse esas 300 cartas, e sin que houbese ningunha razón por parte de ningún dos dous, pois o proxecto foi quedando atrás. E a verdade, confeso que eu, cando me chamou o profesor Quique Monteagudo o ano pasado, non sei se en outubro ou en novembro, para propoñerme a publicación deste epistolario, quedei gratamente sorprendida e deume un pouco a risa, non? Porque el preguntábame se era posible e eu dicía, ese traballo está feito. E el
dicía, bueno, a ver, non? Claro, levaba moitos anos feito. A raíz da proposta da Academia de publicar o epistolario, volvimos a Penzol e rescatáronse a totalidade dos documentos. A maior parte son cartas, hai algún telegrama, hai algún postal, pero en xeral son cartas. A primeira é de agosto de 1934 e a última é do 1 de outubro de 1975, co cal é un período de tempo moi extenso. Don Ramón e don Paco coñecíanse dende antes. Don Paco contou nese maravilloso libro que ten, que é O Señor da Casa Grande de Cima de Vila, que se coñeceran nunha reunión do Seminario de Estudos Galegos cando el era un rapacín, cando estaba estudando en Santiago, e el di que dende o primeiro momento don Ramón mostrou cara a él unha simpatía, unha proximidade que, bueno, pois que o acolleu con moitísimo agarimo. É curioso porque é algo que de alguna maneira eu levaba intuindo moitos anos, pero nunca reflexionei así moi formal ata que cheguei aquí e onte empeceivos a sentir falar das cartas, pero eu, ata onde eu sei, na miña experiencia, sempre hai un silencio en todos os epistolarios, dende o inicio da guerra ata os anos 40, ata o ano 42, 43, parece que se interrompen, non, as relacións. Normalmente, bueno, eu non coñezo ningunha primeira carta como esa carta entre Seoane, bueno, Francisco Fernández del Riego a Seoane, da que falou onte don Xesús, que é unha carta, bueno, fría, é unha carta, bueno, el describiu-no moi ben, pero sí que é verdade que todos os epistolarios se interrompen aí, e mostra de que neste tamén pasa, e que desas 450 cartas, dos 15 primeiros anos, de 1934 a 1949, apenas conservamos 39 cartas, é dicir, son moi poucas. Hai unha de 1934, a primeira, na que un rapaz que é Fernández del Riego se dirixe a don Ramón con varias cuestións do momento, non? Un artigo sobre un libro que acaba de publicar don Ramón, algunha consulta, pídelle bibliografía. Hai outra carta de 1936, pouco antes do golpe de Estado, no que del Riego comparte con el unha serie de reflexións sobre Vicente Risco, que é curioso, porque onte tamén se falou aquí de que este epistolario agora mesmo ten 700 notas a pé de páxina, pero o epistolario evita todo tipo de notas a pé de páxina que calquera lector pode ou saber ou encontrar, pois non sei, en internet ou onde sexa. Non se fai referencia, o que sei, pois a quen era, non sei, Rodolfo Prada ou quen era Risco, non? O que sí que se fai é intentar ler o epistolario á luz dos moitos libros, afortunadamente memorialísticos, que del Riego deixou publicados. Entón, esa carta, donde del Riego opina sobre Risco, que xa está posicionado políticamente, é perfectamente lexible, non? Co río do tempo na man ou con camiño andado. Cadran ben as informacións, non sei se me estou explicando, non? Unha correspondencia privada dirixida a unha persoa, moitos anos despois, nun libro memorialístico, pois as cousas cadran ben. Bueno, entre eses 15 primeiros anos nada máis hai 39 cartas, un terzo, máis ou menos, son de del Riego, e a partir do ano 1950, que é un ano importante, porque é o ano do pasamento de Castelao, é o ano da fundación de Galaxia, é o ano do concurso de bibliófilos gallegos, é o ano das oposicións á cátedra de Ramón Otero Pedrallo. A partir dese ano, xa conservamos cartas pois con con un número significativo por ano, nunca menos de 10, normalmente case 20 cartas anuais, e en 1950 hai 30 cartas, o sea que é un ano que hai moita correspondencia. Falaba a profesora Vilavedra con moitísimo acerto, pareceme estupendo todas as reflexións que se fan, que é difícil facelas sobre os epistolarios, non? Sobre como, sendo documentos que non foron pensados para ler en clave literaria ou en clave de historia da literatura, si aportan moitísima información. E falaba ela tamén do concurso de bibliófilos gallegos. No epistolario de don Ramón descubrimos certas intimidades, non? Pertinentes dende o punto de vista literario que provocan, dende logo, o meu sorriso, non? E penso, por exemplo, en que cando se está celebrando o concurso de bibliófilos gallegos, don Ramón está preparando a cátedra á universidade. E entre mentras ten que ler un porrón de novelas, eu non sei se son 40 e non sei cantas. Entón, claro, non dá feito.
E hai unha carta onde don Ramón dille, bueno, vainas lendo fita. O sea, é a súa muller quen está lendo as novelas, non? Falábamos de masculinidades, non? Falábamos das mulleres. Hai outra carta tamén moi simpática porque falouse onte aquí, non? O concurso non foi inocente e eles non foron en absoluto inocentes. De feito, grazas a este epistolario van poder comprobar como abertamente fixeron trampa. O sea, deronlle o premio a Carballo Calero porque era a única novela que estaba en galego. Pero non soamente iso. Ambos sabían que había unha novela que era mellor, que era a novela de Elena Quiroga, que se presentou ao concurso como Viento del Norte e que, ademais, isto vai traer moita cola porque uns meses despois Elena Quiroga vai gañar o premio Nadal, non? Que era un premio, bueno, segue sendo un dos premios literarios máis importantes en España, non? E hai certa polémica na prensa sobre si non se premiou bien. Bueno, eles no epistolario din que hai unha novela dunha señora que é moi boa, que non sei que, pero tamén fan moitas veces referencia a xa falaremos en persoa. Bueno, xa me estou vindo polos... ben, sobre as cartas. Don Ramón, que como un dos 5 esteos da editorial Galaxia que citou aquí onte don Xesús, é un home sen fillos, é moi consciente de que el non ten herdeiros, e fai moito fincapé nas súas cartas a respecto da amizade e da necesidade de estar comunicado, non? Vou apurar así un pouco porque senón dá má sensación que non vou dar chegado. Hai unha carta donde do ano 61 Otero dille: eu preciso das cartas dos amigos como as sagras de centeo do 12 vento para lourear, senón manxame a soedade. Teñolle escoitado a don Xesús dicir que nunca, nin siquiera no texto máis pequeno, nin siquiera no texto máis prosaico, non? Don Ramón deixa de facernos escoitar a música da literatura, non? E isto é un alegato en contra da soidade, non? A favor da amizade, que é pura poesía. Dille, si non manxame a soedade. Eu sei moito de soedade e de roinas. Istas son como ser odias amantes. No fundo, boas, prorrallantes, e piden moito agasallo. O sea, unha poesía. Loli falaba onte dos desacougos. Tamén hai moitas referencias aos desacougos. Hai moita intimidade. Comparten, non? As súas inseguridades, as súas incertezas. O 2 de outono de 1949 é del Riego quen lle di a don Ramón a respecto do suplemento do xornal A Noche. Queríamos facer un suplemento semanal, digno, nutrido e con outura. Todo sería posible porque contamos con xente dabondo, pero a xente non responde. Por outra banda, eu estou traballando 12-14 horas diarias e roubando tempo ás miñas ocupacións obrigadas para manter o espírito vivo deica onde as miñas posibilidades me permiten. Con 62 anos cumpridos, preparando oposicións á cátedra universitario, tamén don Ramón lle explica o seu medo, non? Ten medo de non aprobar, non? De defraudar a todos os galeguistas que están pendentes do seu éxito. Di, unha cátedra de ciencias de feitos que require enorme memoria e moita información bibliográfica. Eu, sin ficheiros, en bibliografías, nin cousa ordeada polo estilo, vou alá ca miña palabra e os meus horizontes galegos. Onte falouse aquí de que parte da súa amizade estaba apoiada ou sustentada non a capacidade que ambos tiñan, que era a de disfrutar das cousas boas da vida, non? E efectivamente os dous foron en ese sentido moi lúdicos e moi explícitos. Falábase da comida, daquelas cartas onde del Riego dicía, non? Que tiña que, bueno, que se lle facía moito. O 10 do 6 do 56 Otero Pedrallo quen lle escribe a del Riego despois dunha comida na Rosaleda na casa de García Sabel a que del Riego non tiña asistido. Isto é alta literatura. Escribo na Flor do Mundo, na Rosaleda, Xez Sabel, e só lle quero manifestar, xa que non dispoño de ningún poema a xeito, o que canónicamente teño debullado este mediodía. Que comeu? Sopa das de crego ou vieito en largo sostido,
unhas rilqueanas empanadillas, Gloria Rococó da cociña galega, chinesa ou gala, e unha fabada solemne e eglóxica na que as grosas abadesas das morcillas beilaban a danza prima no campo das fabas máis dignas da gabanza de Torrellanos e Clarín. O 8 de xullo, don Xesús ten recollido na poesía completa dous poemóns, ademais, sobre a gabanza a respecto á capacidade de comer de Fernández del Riego. Pero el non se quedaba curto, O 8 de xullo de 1961, di don Ramón: a fidalga, humorística e saudosa Galiza vai morrer o parvo entre a pepsicola e o viño de Matute na triste manxadoira do bar. É triste. O ideal dos barudos mozos da aldea é seren camareiros e as mulleres xa non queren utilizar o pote do caldo e morren polas ensaladas e a gaseosa. Bueno, falábase tamén das mulleres, insinuábase esa secretaria que non fose fea. Hai algunha, a min dame moito pudor, estas cousas, pero hai algunha referencia tamén a este tipo de cousas que son totalmente insólitas nas correspondencias de don Ramón ata onde eu coñezo, Este é un don Ramón para min moi insólito. Supoño que por eso me dá pudor, parece que non son capaz de imaxinalos en determinadas tesituras. Bueno, o 3 de agosto do 57, Otero Pedrallo, patriarca das letras galegas, un dos esteos da xeración Nos, un dos esteos de Galaxia, escríbelle a del Riego. Escríbelle sobre Nina Epton. Xa perdo os papéis, xa me emocionei e agora xa os perdo. A ver se a encontro porque é simpática tamén. Aquí. É o 1 de agosto do 57. No viaxe fai unha semana, rin pra min, cavilando na polémica de vostede ca dona americán. Supoño eu que se refire a Nina Epton, que non era americán, que era inglesa realmente. E di don Ramón. Casi que non o deberíamos facer público, don Xesús, que este tipo de comentarios despois. Unha muller de dentes de roda, de bruído de engranaxos e correas sin fin. Algo antro medio da muller e o robot. Seus bicos han sere a tuerca. Eu admiraba a vostede. Parecía o combate no Mississippi, na guerra de secesión entre o Merrimack e o Monitor. Bueno, non sigo por aí, creo que van ter oportunidade de ler o epistolario completo, non todo o epistolario é así, ni moitísimo menos, porque esa amizade tan íntima, tan, non sei, tan próxima, claro, alcanza momentos de moitísima seriedade tamén. Das 450 cartas, solamente 3 están escritas en castelán e son 3 cartas moi serias, das que, digamos, que conmoven por dentro noutro sentido. A primeira é do ano 37 e é don Paco quen lle escribe a don Ramón dende a fronte. E escríbelle porque non sei como, pero don Paco está informado de que del Riego, don Paco está informado que don Ramón está expedientado, que acaba de perder o seu posto de traballo, que está nunha situación delicada co réxime e, bueno, sabe que está en Trasalba dedicado ao estudo do grego, e é unha carta moi sutil. Por eso moitas veces é moi importante poder ler entre liñas nos epistolarios. Neste caso, claro, é un privilexio, non? Porque a edición das cartas faise co profesor Xesús Alonso Montero, que é capaz de ler entre liñas onde eu moitas veces non chego. Nesta carta, que é unha carta breve, escrita en castelán, insisto, del Riego limítase a saudalo, a dicirlle que xa sabe que está en Trasalba estudando o grego, e pídelle unha serie de libros, non? E a escolma de libros del Riego incluso utiliza a literatura para mandar certa mensaxe, non? De paz, de hai que ter mar, de estou aquí, no propio título dos libros. Hai outra carta en castelán, xa movin todos os papéis, xa non me entero de nada, pero bueno, vamos a ver. Hai outra carta en castelán que é importante porque é unha carta na que don Ramón
que aínda, bueno, vai tardar moitos anos en morrer, faille chegar o seu amigo o seu testamento. E adxúntalle un testamento en castelán, que agora non son capaz de encontrar, pero bueno, así, aquí. É unha carta do 2 de xaneiro do 58, cando está a piques de cumprir os 70 anos. Don Ramón vai vivir, como vostedes saben, ata os 88. Dille don Ramón: nombro por testamentarios y cumplidores a mis amigos don Domingo García Sabel y Ramón Piñeiro, vecinos de Santiago, y a don Francisco Fernández del Riego, de Vigo, rogándoles que conserven lo mejor posible la unidad del patrimonio de mi herencia en forma de residencia de estudiantes, artistas o labradores, y que en caso de desaparecer Galaxia apliquen mi herencia a la institución, que la suceda en el rumbo de la cultura gallega. La indicación anterior no es taxativa, es solo una recomendación. Don Ramón, en vida, fai legatarios a 3 persoas que son moi próximas a él e que son 3 persoas moi diferentes. A terceira carta que quero comentar, e é probable que xa coñezan, porque o profesor Xesús Alonso Montero publicou un dos seus beatos iles sobre esta carta, é do 21 de agosto de 1969. Eu, que a levo lida un montón de veces, son absolutamente incapaz de lela unha vez máis, sen conmoverme profundamente. É unha carta que don Ramón escríbelle a Del Riego e tras explicarlle que con 81 anos cumpridos sente dolor, asco e cansancio, miedo e desesperanza en la vejez, insinúalle que está pensando no suicidio. Son as confidencias, son as confesións nunha carta extraña, nunha carta profunda dun cristián convencido, sempre públicamente declarado como foi Otero Pedrallo. Di don Ramón: ya traspuesto el cabo de los 80 y aún los ululantes arrecifes de los 81. He andado entre el suicidio, sin énfasis, y la búsqueda por la mínima alimentación de una muerte que tenga todas las exteriores apariencias de ser natural. Bastaría la página genial que al suicidio dedica mi genial maestro Schopenhauer, para apartarme de tal aparatosa y teatral solución. Queda la segunda. Bueno, xa lerán a carta, non? Pero unha carta non? Non sei como vou de tempo. Vale, vou acabando. Bueno, non dá para moito, era simplemente un pouco abrir boca. Creo que somos moi afortunados no feito de ter tantos epistolarios e tantas ferramentas e tantas institucións que nos permiten achegarnos a estes documentos que digamos que nos proporcionan luz, nos proporcionan información sobre a vida das persoas que se escriben, dos correspondentes, pero tamén sobre a nosa propia historia, sobre a nosa literatura e sobre a nosa historia. Moitas veces falan con palabras veladas, pero moitas outras fano con palabras que todos comprendemos. E máis nada, gracias.